aprobamos a estrategia de internacionalización da economía galega cun investimento de 50 millóns de euros nos próximos dous anos. Os obxectivos son incrementar o investimento estranxeiro en Galicia nun 25%, incrementar as exportacións galegas, co obxectivo de que acaden o 40% do Produto Interior Bruto de Galicia no ano 20, incrementar un 25% o volumen de exportacións, superando os 23.000 millóns de euros, o remate do plan é tamén incrementar un 25% o número de empresas exportadoras ata 8.000 empresas que exporten en Galicia ao final do plan. Este plan, sin dúbida, é un dos plans xunto co plan de industrialización Galicia 4.0, un dos plans da economía galega para os próximos anos.